Hoxe estou nesta sala acompañada de Xavier Ferreiro, a miña esquerda. Xavier é o técnico responsable do Departamento de Emprego e tamén estamos con Darío Pérez Vázquez, que é o coordinador do equipo de execución do proxecto do Ecobosque, do proxecto que, como sabedes, estamos a executar no Bosque do Banquete de Conso. Convocamos vos hoxe para darvos conta da campaña que poñemos en marcha para eliminar a planta invasora Tradescantia no ámbito deste proxecto financiado con fondos europeus que ten como obxectivo a restauración de todo o ecosistema fluvial no río Sar, o seu paso polo Banquete de Conso, e, como digo, é unha especie invasora originaria de Sudamérica que desplaza a vegetación autóctona e que lle afecta negativamente a nosa biodiversidade local e dai o obxectivo de eliminala. A retirada de Tradescantia farase todos os días desta semana ata o sábado e está aberta a calquera veciño e veciña que quera participar. Hai horario de mañán, o horario de tarde, podese confirmar a asistencia a través do correo electrónico bosque@santiagodecompostela.gal ou a través do teléfono 981 54 30 60. Non é difícil quitala, non é difícil, hai que proceder cun arrancado manual, que é unha vegetación moi verde, moi estolonífera, hai que proceder dunha maneira progresiva, é dicir, o que non se pode entrar e pisar todo, non? Temos que ir desde dentro das zonas que temos balizadas, digamos, con certo orden de arrancado embolsado, non? Porque se empezamos a pisar todo, digamos que se desfai, se soltan os brotes por todos os lados e o que facemos é, por efecto contrario, que expandir a máis.